E despois, bueno, hai moitos proxectos tamén ligados á propia Diputación Provincial, como sabemos, ou saben os veciños, o Grupo Municipal Socialista na Diputación de Ourense conqueriu por primeira vez na historia desta provincia que se elaborara un plan de inversión en función das ratios obxectivas, ratios como o número de habitantes, a extensión, o número de aldeas, que permiten pois que o Carballiño prácticamente arranque xa o ano con 500.000 euros para inversións da propia Diputación. Esas inversións, xunto as inversións europeas, as propias inversións da Xunta e as propias inversións municipais, fan albiscar que vai ser un ano de inversións importantes que pasarían neste momento esta exposición pública do que é a apertura do vial entre Correos e o Fondo da Carreira, e unha vez aberto ese vial poderemos xa entrar de cheo na urbanización da Praza Maior do Carballiño ata a Estrada de Ribadavia, un plan que vai a financiar vámoslo integrar dentro do Plan Urbe, que é unhos planes da Xunta para a mellora de cascos históricos e de centros de vilas, e que xa hai un compromiso serio de leválo a cabo, igual que hai un compromiso serio de pôr en marcha este ano, xa mandamos o preacordo e o preconvenio, pôr en marcha a construcción do que é o pabellón da Uceira e a asinatura con educación dun convenio que permita o uso destas instalacións durante a tarde por parte do Concello do Carballiño.